Probablemente vos teñan dito moitas veces que a principal característica das linguas sexa a súa economía, utilizar moi pouquiños recursos para dicilo todo no mundo. Moi poucos fonemas para contar todo o que temos que contar e escribir centos de libros. Mas iso non é certo, ou non é ben certo. A principal característica das linguas é elas ser un instrumento de poder, de dominación. Son utilizadas para silenciar ou para nomear, para facer visíveis certos suxeitos, neste caso hexemónicos, ou para eliminar, apagar, suprimir suxeitos incómodos, moitas veces as outras. Disto sabemos moito as galegofalantes e sabemos moito as reintegracionistas. E por iso non debería de ser moito esforzo que podemos facer no noso día a día, no noso discursos diarios, para incluir a metade da poboación, a esas outras que nunca aparecemos nomeadas nos discursos, as mulleres. A lingua, como é recursiva, ofrécenos moitas posibilidades para facelo. Unha delas é a duplicación, esa que tanto critican certos gramáticos tradicionais. É distinto dicir que bon é ver os nenos xogar o fútbol na praia a dicir que bon é ver os nenos e as nenas xogar o fútbol na praia. Se vos fixades, hai 8 fonemas de máis. 8 fonemas que nos inclúen a todas. Outro recurso que podemos utilizar é o de os nomes colectivos. Utilizar palabras que supriman os masculinos xenéricos, vamos cuestionar o de xenérico, para facer tamén incluir a todas. Decir viciñanza en vez de viciños, crianzas en vez de nenos, decir dirección en vez de director. Outro recurso máis co que podemos contar é o das perífrases. En vez de dicer os que abaixo asinan, dicir as persoas que abaixo asinan. Se cortades o vídeo, veredes e contades os segundos que a diferencia entre os que abaixo asinan e as persoas que abaixo asinan é de nadas de segundos e incluímonos a todas. Se sodes un pouco atrevidas e queredes ser máis subversivas, podedes utilizar outro recurso máis, que é o de falar sempre en feminino. Haberá despois quen vos diga que vos, que tanto falades do machismo, agora negades espazo aos homes, e daquela vos podedes respostar cun sorriso irónico e quen che dixo a ti que estou a falar de mulleres, cando eu só estou a falar en persoas.